Bueno, está a porta cerrada que leva os departamentos administrativos do Xuntamento ás 9:30 da mañá, cando ás 8 isto tiene que estar aberto. Espero que este pechado polo frío. Bueno, está a luz apagada. Pero aquí non hai ninguén. Hola, buenos días. Buenos días. Poncho. Home, o urbanismo ten que estar. Moncho. Ui, está pechado. Non o podo creer. Increíble. Bueno, teñen aquí unha botella de licor de galegos e galegas, mira, firmada e todo. Madre mía. Cultura ten que estar, estamos en festas. Pilar. Pilar. Tampouco. Non o podo creer. Home, deportes. Os ás 2 da mañá temos un partido entre solteiros e casados pola mañá e entre separados e parejas de hecho pola tarde. Maximino! E tampouco está. Isto é impresionante. Bueno, por lo menos o tesoreiro ten que estar. En recaudación ten que estar fijo. Alberto! Alberto! Bueno. Has 10:20. Esto es increíble. Yo la quería, por ella moría, esos lindos salarios, es la reina. Hombre, por Dios, alcalde. Buenos días, buenas tardes. Madrugou hoxe, ¿Madrugó? Pero sabes que hora é? non debo ni reloj, alcalde. Van a ser as 10:15. Estamos nunha hora boa. Tú e os teus compañeros non tiñas que estar aquí ás 8 da mañá. As 8 da mañá? Pero usted canto tempo leva sin vir por aquí? As 8 da mañá? Estamos na... Eu son o primeiro, alcalde. Estamos a hora boa. Somos funcionarios, alcalde. Funcionarios, oí a palabra. Funcionamos cando podemos. E traballamos bastante, alcalde. Traballamos bastante entrando ás 10:15 da mañá. Era que quere que viñamos? A que hora que viñamos? Ás 8 en punto, como manda a lei. Para iso somos funcionarios, alcalde. Funcionarios. Precisamente por iso, tendes unha Fixemos responsabilidade. un curso e por iso estamos aquí. Nos estudiamos para estar aquí. Estudiamos todos, cada un co que pudo, pero estudiamos todos. E logo a xente de fora non estudiou. Que excusa é esa? E a xente non se formou, non hai abogados, non hai médicos, non hai arquitectos que estudiaron hasta caerlle os ollos e teñen que traballar de noite preparando aí para levantar este país. E nós temos que xestionar este país así desta maneira. Sabes que non somos unha imaxe, que me sabes quedar mal a min, non somos unha imaxe para xente. E a xente anda dicindo que vos estades tomando café toda a mañá, que andades aquí, e esa é unha imaxe que nós queremos. Para o Xuntamento nos. E usted, é que a xente non ve o que pasa en general. Eu tamén onde estuve traballando hasta as tantas da noite na casa, o que pensa? Usted pensa que sou o cheo do Concello? Eu vim para casa cos expedientes que tuve que arreglar o tema aquela da pista aquela. Sabe a pista aquela? Sabe a pista aquela que tuvemos que falsificar os papeles para cobrar as facturas? Estuve traballando ontem a noite, toda a noite, duramente. Perdón, que iso non sei que me deu aí. Perdón, duramente toda a noite. Mire, traballastes duro, pero duro. No, estuve traballando toda a noite duramente para solucionar o problema da pista dos expedientes para que puedan pasar as facturas daquilo que fixo aquela trampa que botou na casa asfalto usted. Bueno, aquí non vamos... Bueno. E ao final... Vamos a remexer agora. Ao final arregleiro, hasta esta noite. Vou dicir unha cousa. Ti non estás no sindicato, vou dicir unha cousa, dille a todos os teus compañeros, a todos, que... Déxame anotar. Apunta, en mayúsculas, Sí. apunta. A partir de agora, mañá mismo, Sí? lunes, que hoxe é viernes, pero ás 8 en punto, non ás 8:05, ás 8 en punto que era todo o mundo aquí. Ás 8 en punto, Nin é 5, nin é 10, e moito menos ás 10, menos 10. Alcalde, eu vou dar un consello. Eu sou do sindicato, e aquí hai 17 personas, total 170 votos, e usted é o único que está aquí sin estudios, porque todos votaron por usted. Igual, se revolvemos un pouquinho todo, igual dentro de 3 aninhos que lle faltan non votan por usted. A mí dame igual, Eu se usted quere ás 8 da mañá, está aquí todo o día de mañá, O lunes, perdón. Bueno. Se quere usted, quere que se preparo ahora un escrito para todos. Espera, tranquilo, estou pensando eu. Tantos, que estamos falando de moita familia, claro. Son 170, 180 votos que hai aquí no Concello, entre a familia e todo. Son máis. Oito son 8 irmáns. Vale.
Vamos a ver. E hai moita xente que estudiou para estar aquí, fixo unha carreira. Vamos. E usted non fixo nada. Non fai falta que seas 8 en punto, se me explico. Non fai falta que as 8 en punto tampouco fai falta. Pero as 10 menos cuarto, que si, que haya un, non, que haya un margen. Pero é que eu viña a mirar como está isto, que claro, eu non sabía que isto era así. Claro, vía a falar e dixo, Porque teñen publicado que hai que abrir as 8, pero que cambien ahora, que publiquen que hai que abrir as 9, eso está. a ver, pois veña, ponte a traballar. A ver, ponte a traballar. A ver, quero ver como traballas, a ver, quero ver o que faz. A ver, que faz ti aquí? A ver, porque pola noite sabía o que fixestes. A ver, que faz por o día? A ver, veña, que é isto? A ver, que tes que facer? Ahora, que hora é? As 10, van a ser as 10 en punto, veña. A ver, A que ver, é isto? A ver, que son estes A las da mañá, non, esos papeles Que tes que facer? A son as ver. 10 da mañá, non. Eses papeles vamos a apartar el lunes se facemos expedientes, son as 10 da mañá, viernes. Vamos tomar un tentempié, alcalde. Tomamos un tentempié ahora mesmo. Bueno, tes un xamón cortado a cuchillo de galegos e galegas que xente del mundo. Pero xamón de calidad, alcalde. No, estes porcos están criados en libertad. Alcalde. Xamón ibérico. Alcalde, por iso somos funcionarios, alcalde. Nós temos o sueldo asegurado, nós non nos privamos de nada. Nós estamos aquí, tomamos xamón, o que faz falta, alcalde, mire. Boa. Uno afilou o cuchillo rapar, me cago en... Mira aí, mira que xamón, alcalde, mira que xamóncinho, mira que xamón. Se tiña que vir media hora antes, pero non para traballar, alcalde, para abrir o xamón para que ventilara un pouco, que está mellor. É que este xamón ten que ventilar, pero así todo ten un aroma impresionante. Mira, Traballa. Bueno, con teu permiso, Sí. pero tampouco... No, tranquilo, sí. Un pechiño aquí, non quería tomar a palo seco. No. Teño aquí, estamos preparados. Ou quero unha cerveciña, que temos cerveza, de temita de poi. Non me diga, bueno. Estáis preparados de verdad. Cuidado. Alcalde, somos Delicatesísimo. funcionarios, nós temos sueldo Cuidado, asegurado, o sueldo está asegurado. Lúpulo, estes cultivan o seu propio lúpulo, Bueno. agua cochán da gándara, traen unha seida serva masónica, cuidado con esta cerveza. E se quere viño, o que Bueno, usted quería. este novo viño de todos somos iguales de galegos e galegas. Está revolucionando o mundo estes chavales. Bueno. Porque ao final todos somos iguales. Bueno. Todos somos iguales, Bueno, vou dicir unha cousiña. Vou ter unhas copiñas e tamén traio así un platiño e tal, porque tampouco vamos a comer así como salvases, non? Vou ter, veña. E se viene trae unhas copiñas. O do horario se fala con eles que agora sea. O horario, a ver, é que me dijo a cousa, dijo outra tamén, Vale. que se tampouco pasa nada. Cuidado. Sempre solucionamos todo. O ser funcionario que ten. Aseguramos o sueldo, vimos o cheo a hora que dá a gana. Para iso estudiamos. Ah, pues te chamou,